Perda sobre os efectos da política social do Goberno galego para a cidadanía. Ten a palabra para formular a súa pregunta, dona Yolanda Díaz. Gracias, presidenta. Bos días. Señor presidente, a pregunta sería que vai facer vostede con este país? Este país en destrucción. Este país cos tractores nas rúas. Este país con productores de leite que, efectivamente, algo inaudito, producen por baixo, venden por baixo do seu prezo e do seu valor. Este país con os nosos mariñeiros en situación abafante, non só os do cerco, señor Feijó, tamén, por exemplo, os mariscadores e mariscadoras das nosas rías, da ría de Noia, da ría do Burgo. Este país no que nun sector estratégico como é o sector naval, señor Feijó, pois vivimos nunha permanente fraude. Non temos dique, non temos traballo, non facemos barcos, temos a Iberdrola, ocupan as nosas instalacións con Iberdrola, pero insistimos, non facemos barcos. Este país no que temos a milleiros de traballadores e traballadoras en pé, os traballadores en risco de Abengoa, os traballadores e traballadoras de Excel que van sair mañán, día de noite boa, ás rúas de Coruña a defender os seus dereitos, nesa empresa privatizada por vostedes. Os traballadores tamén de Traxa, señor Feijó, coñece que hai un ere en Traxa que vai afectar gravemente pois, a este país. Os traballadores e traballadoras da función pública, señor Feijó, máis de 10.000 traballadores que vostedes votaron á rúa, eses mesmos traballadores que siguen a perder poder adquisitivo, como falábamos onte neste hemiciclo. Tamén o país da perda de traballadores e traballadoras autónomas. Non sei se coñece os últimos datos do IGE. Descendentes, son públicos, señora deputada, 12.000 menos. Mire a enquisa, 12.000 traballadores e traballadoras autónomas menos. O país dos salarios máis baixos do Estado, tamén a enquisa recente, caen o custe laboral en Galicia un 0,4%, en senda descendente. O país, señor Feijó, das pensións máis baixas do Estado por enriba tan só de Extremadura. Señor Feijó, este é o país, a Galicia real, señor Feijó. Vostedes están a destruir a xentes deste país. E a pregunta é, señor Feijó, que vai facer para mudar esta realidade? Onte, o conselleiro de Facenda, desmentindo ao señor Conde, dicía que iba a intentar, con este orzamento, crear 18.000 postos de traballo. O señor Conde díxonos, na súa competencia de industria, que iba a crear 50.000. Deben de aclararse entre os 50.000 e os 18.000 do señor conselleiro de Facenda. Con todo, señor Feijó, aínda se se creasen esos postos, serían tan só o 10% dos que as súas políticas teñen destruído. Señor Feijó, que vai facer con Galicia?